Señoras deputadas e señores deputados, grazas por acudir a esta convocatoria de constitución da Comisión Informativa Especial de Contas e de Facenda e Economía desta Deputación. A orde do día da sesión de hoxe ten dous puntos. O primeiro, o de constitución da Comisión. Pregolle ao señor secretario que dé conta da existencia de quórum para o inicio e desenvolvemento da sesión. Ben, estamos con asistentes, presidente don José Manuel Baltar Blanco, do Grupo Popular don Plácido Álvarez do Baño, doña Consuelo Bispo Seara, don Miguel Antonio Cid Álvarez, está ausente don Álvaro José Fernández López, do Grupo Socialista don Gerardo Sebane, don Laurentino Alonso e dona Susana Rodríguez Estevez, da Noga Cerensana don José Miguel Caride, don Bernardo Varela do Grupo do BNG e dona Monsarola Novoa do Grupo de Ciudadanos. Por tanto, faltando únicamente un dos membros designados polo Grupo Popular, hai cuatro. Moi ben, pois entón declararse constituída esta comisión de Contas e de Facenda e Economía. Pasamos ao punto segundo, que é a proposta de delegación que fago da presidencia da Comisión Informativa Especial de Contas e de Facenda e Economía no deputado provincial don José Miguel Caride Domínguez. Esta é a proposta, votos a favor da mesma, en contra, non hai abstencións. Queda aprobada entonces a proposta e, polo tanto, elixido presidente desta comisión o deputado José Miguel Caride Domínguez. Moitos éxitos na súa xestión durante este mandato. Non habendo máis asuntos que tratar, levanta a sesión. Moitísimas gracias pola súa asistencia e participación.